Amarante é unha organización galega que traballa en temas de educación para o desenvolvemento. E, bueno, como organización xa levamos máis de 10 anos traballando, facendo un fincapé nos problemas sociais que acontecen tanto na nosa realidade local como tamén no ámbito global e internacional, non? A xornada de hoxe vai un pouco encadrada dentro dun programa xeral que intenta ceder espazo, non, a diversas loitas que hoxe estamos vivindo aquí, non, na Galiza. Entre elas, pois, a que hoxe coñecimos de preto, de parte dos seus protagonistas, que a loita contra a explotación da megaminería, non, deste modelo de extracción especulativa, que é brutal, non, a riqueza que ten a zona, de que xeito pode eso estragarse, non, para sempre, se un proxecto como que presenta a empresa mineira canadiense puidera levarse ao fin, non? Hoxe estivemos en Coristanco, da man da plataforma pola defensa de Corcoesto Bergantiños, da man da plataforma contra Mínate. Isabel pois relatounos, explicounos como sería ese proceso, non? Como é o proxecto de implantación da minería e tamén cales poderían ser as consecuencias para a comarca e a cidadanía, tanto consecuencias sociais como medioambientais que sufriría a comarca, non? Si se implantara este proxecto. Estamos falando dun proxecto de 11 anos no que van a utilizar cianuro, un veneno extremadamente potente. Van a deixar 8.000 toneladas de arsénico máis as das escombreras como un veneno permanente para a comarca e isto vai en contra de todos os aproveitamentos dos que vivimos agora mesmo na comarca. En alerta, pois, ante este conflicto que non dá acabado, ¿no? A pesar do que podan dicir os medios, de que a Xunta denegou os permisos, bueno, pues seguimos informándonos, vendo como evoluciona a esta situación, sin baixar a alerta. As voladuras van a espallar grandes cantidades de arsénico por toda a zona. Temos a seguridade de que as balsas de residuos rompen, a balsa de Montenegro rompeu recentemente e probablemente esta balsa terminará rompendo antes ou despois porque vai quedar sempre aí, está nunha zona cunha falla activa. Como decía en un momento, es muy importante a consecuencia social. Son 138 puestos de traballo directo, 133 en subcontratas. A cambio, temos a gandería, a agricultura, o marisqueo, todas as cousas das que vivimos na comarca que crean puestos directos. 8 anos non poden deixar sin traballo a xente nesta comarca e obrigando a emigrar para o resto da eternidade. Non podemos aceptar que a Xunta de Galicia denegue un plan a causa da súa insolvencia económica e técnica. E cando, por outra banda, deixa a porta aberta a que outra empresa con máis capital financeiro poda ocuparse desta explotación. Básicamente, o que queremos é que a Xunta non permita ninguna explotación de ouro na comarca, ni en Galicia. Buscamos, sobre todo, informar os demais. E si dentro de esa información acaban igual de preocupados que rematamos nos, que se movan, porque unha casa só non fai nada, pero moita xente somos capaces de facer moitas cosas. Bueno, yo soy Charlie Patillas me llaman, miembro de la plataforma Loro-No, plataforma que se constituyó ahí por la zona de Tapia de Casariego, Mántaras, Salave, por todos aquellos pueblos, ante la amenaza, la salvajada, que nos amenazaban con una mina de oro inicialmente a cielo abierto. Nuestra lucha hace 9 años se recrudeció cuando comenzaron la llegada de gentes ofreciendo proyectos de explotación minera junto a los acantilados del Figo, junto a las lagunas de Silva y junto a Tapia de Casariego, proponiendo un cráter de 600 metros de diámetro y 300 de profundidad que sería reconvertido en un puerto deportivo. Y estamos hablando de una zona de percebe, una zona de lubina, de pulpo, de sargo, de maragota, es decir, una auténtica aberración, una auténtica salvajada. Vimos o documental da Rosa de Corcoesto, resultounos moi interesante porque é un documental que está dando voz tanto ás persoas que están a favor como en contra do proxecto, non? E expoñendo tamén as cuestións persoais que se poñen en xogo, non? E como se está xogando con eses intereses e con esas necesidades das persoas e como se está desmobilizando un pouco a poboación tamén nese sentido, é dicir, que xogan moito coas necesidades básicas da xente para pretender asentar un proxecto que en realidade afectaría moi negativamente a comarca. Que se viran como vai quedar todo isto, é imposible que poidan estar a favor. Eu creo que a xente que está a favor
non está vendo a realidade do que aquí vai pasar. Que queremos a mina, que en realidad queremos a mina, que non é todo como pintan os vídeos de mina non, de mina non. Seguiremos unidos para seguir loitando e para que finalmente nos escoiten. O que buscamos é un desarrollo sostenible da zona. Finalmente, xa na última parte da mañá, o que fixemos foi facer un pequeno roteiro para visualizar, non, in situ, as zonas que se verían afectadas. Estamos en Santa Mariña de Romoiño e, bueno, aquí antiguamente hai unha boca da mina e enfrente temos o río Anllóns e sería, se se levar a cabo este proxecto, pues sería moi moi afectado e contaminado. Queda a escasos 140 metros da zona mineira. E o río Anllóns desemboca na ría de Cormalax. Se o que decía Nacho, si unha balsa iría aquí, sería en dirección aí arriba. A cento e pico de metros, esta quedaría todo un gran buraco aquí. Aí arriba, esa, eso. Me niña rapaza nova, o rosa de Corcoesto, cúrame rapaciña destas soidades que eu teño. Queren roubarche as entrañas, deixar o teu ventre aberto, que non nos toquen a rosa, o rosa de Corcoesto.